É intenso, é unha experiencia inolvidable. Eu diría que vai a ser a mellor da miña vida porque foi a primeira e foi moi enriquecedora. Hubo moitas veces ao largo da miña historia dentro deste mundo que me sentí moi pequeniña. O sea, ti chegas, por exemplo, cando eu estaba no ciclo medio, en moitas cousas pois era déixame que o fago eu, sabes? E ao mellor eu pois quedaba sin aprender ou o que fose. Déixame facelo a min que eu tamén teño que aprender. Eu xa sei que ti sabes facelo, non me tens que demostrar. Eu non tuve esa experiencia no Mundial, porque a min desde o primeiro momento me trataron como igual. Empecei solo limpando as llantas e acabei pois facendo yo un mantenimento da moto. Fui unha amiga xa da xente que estaba nese ciclo cando eu entrei en primeiro de ESO, que ao levar 4 anos con eles, ter unha confianza, éramos colegas, a mí non me iba ben en bachiller e eles dixeronme vente con nós. Porque eu dicíalles, é que eu teño que escapar da casa para ir aos rallies, porque non me deixan ir. Foron as únicas persoas que me dixeron dalle pa diante. Eu escoitaba falar a eles e a min eso interesábame. E empecé a mirar os manuales, bueno, as fichas que teñen dos ciclos no instituto. Nun primeiro momento quixen ser soldadora. Dixen a miña nai enfadadísima que non vas facer eso porque é super tóxico, bueno. E eu dixenlles, mira, non. O sea, eu o que quero facer é isto e apoio des meu non vou non facer. E a partir dese momento foi todo demostrar e demostrar e demostrar a todo o mundo. E pois xa en segundo, cando fixen as prácticas e me viron aí, xa foi diferente. Xusto despois de acabar as prácticas, xa lles pedín para marcharme para Girona. E neso apoiaronme sempre 100%. Cando tes unha paixón e as outras persoas ven esa paixón en ti, pois supoño que intentan darche para arriba, non? E eu o primeiro que fixen foi chamar ao meu pai. Porque eu quero moito a miña nai, pero o meu pai vive isto con outra cousa, sabes? E chamei e dixen, papá, tío, que me colleron para o Mundial, bueno, unha festa. E xa, cando chamei ao meu pai, xa se empecé a chamar a todos os da familia. Pero non podes decir nada, por favor, que non é seguro, que tal. A partir do momento no que eu entrei en Girona, sempre foi todo para diante. Ao principio foi moi duro. E entre os nervios e tal, bueno, pasamos moito medo. Meteronnos a 2 persoas, prácticamente sin formar, porque levamos ali 2 anos, o sea, realmente o que podes aprender en 2 anos nunha formación non é o que podes aprender traballando. A xente sube dun español a un europeo e vai aí. Eu cando cheguei ali e vin aquelo, dixen, Dios mío, como alguén pode traballar con tanta precisión? O meu primeiro mecánico era ABC, non había outra forma de traballar. E se non traballabas así, non podías traballar con ele. Pero non sabes o que me axudou a mí. A establecerme dentro do que era o noso grupo de 3 e eu tuve a suerte de aprender de persoas que son totalmente pulcras. Que realmente o mundo é moi bonito. Se che gusta, é un mundo impresionante. O sea, dache moitos paus e moitos choros, pero tamén che dan unhas alegrías que te enamoran e unha das cousas máis bonitas que ten o mundo motor é a paixón que ten a xente de dentro por eso. E se podo viaxar e traballar do que me gusta xa é un lujazo, non sei como decirlo. Sí, pero digoche unha cousa, botei máis de menos isto estando un mes solo en Girona que os 5 meses que pasei sin estar aquí por estar no Mundial. E cando estás sola, pois tamén aprendes a estar contigo mesma e cando empezas a conocerte a ti mesma, pois estás ben contigo mesma e podes estar ben cos demais e non sei, cambias. A miña familia está aquí, que é o que máis me importa na vida e eu teño claro que eu vou facer raíces aquí en algún momento. A min encántame dar a ver o meu traballo e que a xente vexa do que traballo porque é moi importante ter referentes e eu non os tiven no seu momento e considero que se eu podo axudarlle a alguén, quero facelo. Foi unha das razóns polas que decidín dar charlas na estrada, polas que quixen. Eu fun ao instituto a dicirlles, quero dar unha charla. A min houbérame encantado que alguén como, non como a min, senón unha persona que estuvera no mundo, muller, me houbera vido a decir, pasa isto e isto é así.